Hai anos que a Consellería de Política Social mantén abertas varias liñas de colaboración con Amicos para promover a inserción sociolaboral de mulleres con diversidade funcional e seguir a impulsar a igualdade no ámbito da discapacidade. Os proxectos que estamos levando a cabo tanto desde un punto de vista de inserción sociolaboral para persoas, para mulleres, neste caso, en risco de exclusión, e tamén para todos os programas que facemos internamente coas nosas chicas na noso fogar Amicos, todas as actividades que levamos a cabo enfocadas á muller. A directora xeral de Promoción da Igualdade visitou as instalacións da entidade en Boiro para coñecer máis de preto o traballo que desenvolven día a día. O traballo que levamos desenvolvendo dende hai moitos anos de colaboración dende a Consellería de Política Social e Igualdade, e dende Igualdade concretamente con eles, pois vai seguir así, porque vemos que é unha colaboración que vai para un traballo que podemos ver como está funcionando, tanto para que un pouco a igualdade que tamén estea no ámbito das mulleres con discapacidade, e tamén pois todo o traballo que fan tamén coa prevención de violencia de xénero, cun programa que tamén podía coñecer agora. María Quintana comprometeu o apoio do Departamento Autonómico para seguir traballando da man de Amicos en prol da igualdade e mesmo abrir novas vías de colaboración para afondar en cuestións tan importantes como a prevención da violencia de xénero.